Moi ben, comezamos entón. Moi bo día a todas, benvidas a esta cuarta xornada de estudo que organizamos desde o espazo Clara Corbelle e que leva por título Un novo Marx para Galiza de hoxe, teorías, métodos, praxis. Quero inaugurar este día agradecendo a vosa asistencia, en primeiro lugar, que acho que ten algo de prodixioso. É algo prodixioso, quero dicir, que estexamos tantas persoas reunidas hoxe para falar coa profundidade, coa que a certeza se falará aquí da obra de Marx e do marxismo. É unha fortuna, especialmente nun tempo en que a coincidencia no espazo, que é a base, finalmente, para a organización política e a distribución do pensamento, escasea, é difícil, non? Para nós, para Clara Corbelle, como entidade organizadora, é unha noticia maravillosa que as propostas de encontro e debate que decidimos anualmente estexan a ter suceso, naturalmente, mas acho que é unha boa noticia en xeral, ate exterior a nós como espazo. É unha moi boa noticia, quero dicer, estarmos hoxe aquí falando da obra de Marx e das posibilidades de reflexión e acción que nos abre na Galiza da década de 20. É grazas a vos e por iso quería comezar manifestando o noso agradecemento que isto estexa a acontecer. Obrigado tamén, dito sexa incidentalmente, por confiardes en nós máis unha vez. A primeira xornada de estudo que organizamos en 2022 foi importante para nós porque tiña algo de proba, de protótipo, do que queríamos e do que podíamos facer. A segunda xornada foi tamén importante porque nos indicaba se ese protótipo que artelláramos estaba a funcionar ou non, se a xente gostaba do que propuxeramos. E esta terceira é o porque institui definitivamente este evento como unha cita regular, anual, cos seus formulismos, coa súa ritualística, con moitas caras xa coñecidas que recuncan ano tras ano e cos que ás veces, de feito, é o único encontro que temos anualmente, non? É feliz tamén que este sexa un espazo de encontro e de reunión. En un espazo xa fixado, o do Pazo da Cultura de Pontevedra, o que queremos agradecer tamén a acollernos por terceiro ano consecutivo. Queremos agradecer tamén as nosas parceiras na organización deste evento, a comezar polo propio Concello de Pontevedra, sen cuxo apoio esta iniciativa non podería existir porque carecería de espazo, mas tamén as editoriais colaboradoras Lai o Vento, a través e Verso Libros, de cuxos catálogos poderedes encontrar unha selección relacionada coa temática da propia xornada. O programa que vos ofrecemos hoxe, con o título Un novo Marx para Galiza de hoxe, teorías, métodos, praxis, está dividido en 4 partes. Antes de proceder a comentar brevemente a composición, teño que informar, lamentando moito, que por motivos familiares Alfredo Macías non vai poder estar hoxe connosco, ia ser o encarregado de facer a conferencia inaugural. É unha pena especialmente porque ele xa estivera connosco na primeira xornada, cando fixera unha leitura guiada maravillosa, ao meu parecer, da grande transformación de Carpolangi. En fin, é un motivo especialmente triste por iso, non? Porque é unha persoa xa ligada á historia deste evento e da Clara Corbelle. Mandámoslle un saúdo moi grande. Tamén soubemos onte que a María Osorio non vai poder estar connosco. Estas circunstancias leváronnos a reconfigurar un bocadiño a planificación inicialmente anunciada, especialmente na composición das mesas, para facelas máis temáticamente coherentes. Mas, con todo, achamos que o resultado final é moi xeitoso e que vai resultar moi suxestivo. Procedo, entón, a detallalo un bocadiño. Esta sesión da mañá dará comezo coa conferencia inaugural do Pedro Rei Araújo, que fará unha introdución teórica xeral á obra de Marx, levando en conta as innovacións feitas na súa leitura crítica recente. O panorama da teoría marxista ten mudado enormemente nos últimos anos. Termos como subsunción, crítica do valor, ruptura metabólica, foron engrosando os vocabularios críticos internacionais. O Pedro será, nese sentido, un guía maravilloso por toda esa renovación teórica, con centro, especialmente, no proxecto teórico maduro de Marx, o que denominamos crítica da economía política. Após a súa intervención, teremos 30 minutiños de receso, en que encontraredes xusto fora desta sala, café, algúns doces, uns zumos. A seguir, ás 12:30, comezará a primeira mesa do día, moderada pola Daniela Ferrández. Nela, M. Garé Albarrán empregará o conceito marxiano de fetiche para conectar a reprodución da normatividade sexual coa reprodución do capital.
Por seu turno, Xulio Teixeiro explorará as tentativas de importación de novas leituras de Marx feitas polo independentismo de finais da década de 10, así como os diagnósticos e novas preguntas que ese período de conflituosidade política, mas tamén de importación de repertorios e ideas, pois trouxo, non? Ás 14 horas da tarde, ás 2, pois, terminará esta primeira mesa e teremos xa servido o xantar aquí no propio Pazo, indicaremos vos o lugar e será un momento perfecto, esperamos, para partillar algunhas impresións e aumentar en persoa os debates que con certeza xa se terán iniciado nas quendas de preguntas. Ás 16, ás 4, termina a pausa para a comida e comezará unha segunda mesa moderada polo propio Pedro, que contará con Jacopo Bérgamo e Ismael Irigoy como palestrantes. O primeiro, Jacopo Bérgamo, explorará algúns conceptos fundamentais da obra de Marx que nos permiten pensar a crise ecolóxica contemporánea, fundamentalmente os de metabolismo e ruptura ou fractura metabólica. Ismael Irigoy, por súa vez, abordará en perspectiva marxiana o que seguramente sexa un dos temas máis debatidos hoxe na nosa esfera pública, especialmente nos segmentos da pirámide populacional que estamos concentrados aquí hoxe. Refírome á cuestión da vivenda e do mercado inmobiliario. Teremos, ao terminar as súas exposicións e o debate posterior, un breve receso que irá desde as 5:30 até as 6 e quedará para tomar un segundo, tal vez un terceiro café e xuntar as nosas últimas enerxías para a sesión final. Para fechar o día, ás 6, e como xa ven sendo tradición nas nosas xornadas de estudo, teremos unha leitura guiada. Nesta ocasión, do libro de Soren Mao, Mute Compulsion, Iker Jáuregui, precisamente o autor da súa traducción ao castellano, coa acción muda, faranos unha iniciación, un guía básico, polo que seguramente sexa un dos libros máis influentes e ben sucedidos dos estudos marxistas dos últimos anos, que persoalmente non podo máis do que recomendar e que teremos tamén disponível na loxa exterior, por se alguén non o tiver aquí e quere facer esa lectura acompañada do propio texto nas mans. Ben, ata aquí algunhas cuestións prácticas, que por outro lado van ser case todo o que eu vai a comentar hoxe, a pesar do título un pouco exagerado que acompaña estas boas vindas, que é O fantasma de Marx no campo intelectual galego. Ás veces un ten a mala manía de colocar títulos que lle parece que soan ben, que teñen un xogo de palabras decente, e logo dase de conta que, bueno, hai que enchar de contidos estes títulos, non? Entón, vou facer un exercicio moi breve, precisamente, para evitar desenvolver o que prometín nun inicio. Tentarei usar ese ponto de partida para explicar un pouco quais son os motivos que nos levaron a organizar este evento. A hora de escollermos a temática de cada xornada, un elemento prioritario ou decisorio é o que o sociólogo da cultura Itamar Ebenzoar chamou disponibilidade dun determinado repertorio nun sistema ou campo cultural. Disponibilidade, nesa acepción, oponse á accesibilidade. Accesíveis son aqueles repertorios culturais que están presentes, que teñen algunha presenza na nosa sociedade. En contraste, os elementos ou repertorios disponíveis non só están presentes, senón que están vivos, están circulando, están no debate público, chegan a nós directamente sen que nós os teñamos que buscar, moitas veces. Por poñer un exemplo un pouco peregrino, o poema épico sumerio da Traasis, en lingua acadia, está accesível, podemos chegar a él a través de internet facilmente, en libre descarga, mas desde logo non está disponível. Non é un tema de debate, non é un texto fácil de encontrar en librerías, non está presente nas nosas vidas, digamos. Non está disponível, por tanto. Pois ben, o noso diagnóstico como espazo foi que moitos dos conceptos fundamentais dos estudos contemporáneos sobre a obra de Marx non están o suficientemente disponíveis na Galiza. Si están accesíveis, mas acontecelles un pouco o que lle acontece ao poema da Traasis. Claro que calquera persoa pode encontralos na internet, se os seus algoritmos están máis ou menos ben sintonizados, ou encontralos en bibliotecas, en librarías, ou dar con eles a través de redes e militancias. Mas iso non implica que teñan a relevancia cultural e a centralidade discursiva que o noso parecer merecen. E merecer é un verbo bastante complicado neste sentido, porque non se trata, ou polo menos non se trata apenas, de renderlle unha homenaxe merecida a Marx. Non se trata de homenaxear a obra dun filósofo e o espazo político que abre. A cuestión fundamental, ese uso que quero propor do verbo merecer, é que necesitamos urxentemente toda esa conceptualidade marxiana se queremos comprender e transformar o mundo actual, e en particular a Galiza en que moramos hoxe.
A pregunta fundamental agora podería ser por que acontece isto, por que estes repertorios, estas ideas, estes conceptos non están presentes no noso espazo de debate público. Por que nun momento en que o marxismo como movimento político cobra forza internacionalmente, en que os estudos marxistas gañan un notable prestixio académico mundial, en un país como a Galiza, en que o marxismo ten tanto peso político como efectivamente ten e tivo históricamente, por que, digo, estamos a ter eses problemas de recepción dos novos estudos de Marx? Ben, podería apuntarse, e apuntaríase ben, na miña opinión, que non se trata dun problema exclusivo coa obra de Marx, e que un país de tamaño, imos dicir, módico, como é o noso, e por cima submetido a outro Estado, ten problemas de recepción que son inevitáveis e xerais. E isto é certo, con certeza, especialmente dramático no caso que nos ocupa, máis global. Mas agora falo en termos persoais, non me parece que o que acontece se dea na mesma magnitude noutros ámbitos da teoría crítica. Polo menos no ámbito académico, que é o que eu coñezo mellor, e son consciente de que o que digo pode ser pouco representativo de outro tipo de espazos, nomeadamente os militantes. Creo, con todo, que é moi sorprendente a escaseza con que a investigación galega de hoxe se debruza sobre perspectivas marxianas. E que dicir se esa produción lle incorporamos unha preocupación política ou unha simple demarcación espacial na Galiza. Acho, pois, que o que acontece é algo máis, realmente. E dai ven ese xogo de palabras un pouco básico, un pouco nefasto do fantasma de Marx no campo intelectual galego. Quería apontar precisamente para un ponto cego do que vou falar agora. E acontece que o campo intelectual galego, especialmente o politizado, poderíamos dicir, ten unha relación un pouco extraña con Marx. Isto é algo do que non falamos moito, mas creo que todos intuímos que algo acontece con iso. Hai unha relación tensa. Non podo nos 5 escasos que me restan levar a cabo unha historia cultural e conceptual do marxismo na Galiza. Tamén non teño o material empírico para facer, francamente, por moito que crea que é unha tarefa que debemos emprender con urxencia. Mas o pensamento marxiano entrou na nosa historia recente por dúas vías diferentes que estaban enfrontadas por un eixo principal, que é o da nación. Refírome, simplificando moito, á Unión do Pobo Galego, por un lado, e ao Partido Comunista de Galicia, por outro. O campo intelectual galego é desde os anos 60, 70 e con especial virulencia nos 80 o escenario dun confronto pola legitimidade no uso dos repertorios marxistas. Quen ten o dereito a encarnar o que sería verdadeiramente o comunismo na Galiza? Que é no fondo un debate teologal, mas iso non lle resta ningunha importancia. Existe, desde ese momento histórico, unha loita, pois, por determinar como debe ser lido desde Marx o conflito nacional existente entre Galiza e España. Cumpre sinalar, antes de máis nada, que este non é un problema local, restrito ao noso espazo político. É un problema que afecta ao marxismo desde o mesmo momento da súa concretización no plano político e que está destinado a reaparecer unha e outra vez, porque o político non ten lugar nun espazo absoluto, newtoniano, mas en xeografías e trechos temporais que son complexos, que están densamente estratificados. Unha das principais potencias epistemolóxicas da crítica da economía política, ao meu ver, é precisamente a súa capacidade para construir un sistema analítico fechado, cun número de elementos conceituais ben reducido, mas con un potencial crítico moi notable para comprender boa parte do funcionamento sistémico das sociedades contemporáneas e pensar desde elas un movimento que as anule e as supere. Mas ese carácter fortemente sintético leva tamén a que a aplicabilidade do cadro teórico a algúns fenómenos que non lle son especialmente próximos, e penso aquí niso que denominamos habitualmente identidades e movimentos nacionais, estexan fortemente abertos a polémicas e ao combate. É unha discusión que costuma terminar no terreo doxográfico, no mellor dos casos, e no peor no hermenéutico, isto é, ou ben pelexando por encontrar unha cita que apoie o que un xa trae pensado de casa, ou ben discutindo por unha cita común, que é probablemente aínda peor. Eu non vou incorrer en tales exercicios de erudición, vou propor algo moito máis básico, moito máis sinxelo. Algúns convidados habituais, por situar un pouco este debate, pois serían os escritos de Marx sobre Irlanda, as teses sobre a construción nacional de Lenin. Quer na Europa central de comezos do século XX, quer nos procesos de descolonización da metade do século pasado, quer hoxe en día, a lectura desde Marx dos fenómenos de independencia política adoita resultar en conclusións moi dispares. Non é excepcional, para que nos mentir, que eses resultados poidan ser previamente coñecidos se sabemos xa cal é a identificación nacional da persoa que os procura.
Hai, como dicía antes, toda unha historia intelectual e toda unha socioloxía de campos aí por escrever, que ten como tema o confronto polo controlo do senso común marxista na Galiza, que é, insisto, ser legitimamente marxista na Galiza. O que me interesa agora, simplemente, son os efectos desa tensión no seu grupo do social que adoita ser denominado soberanismo, nacionalismo, autodeterminismo, independentismo, que é no que personalmente eu me identifico, e o que está hoxe aquí maioritariamente representado, podo prever. A recepción do marxismo na intelectualidade soberanista galega está firmemente marcada por saber que moi perto existen entornos militantes e intelectuais que se están a apropiar deses mesmos elementos teóricos e que están a facer nunha liña que é, en moitos sentidos, e tamén con todo dereito, a oposta. Tamén influe moito, e acho que é honesto recoñecermos isto, embora non gostemos de mencionar moito, o facto de constituirmos unha especie de minoría teórica en frente de movementos intelectuais marxistas de grande peso internacional con centro nos grandes estados-nación dominantes do mundo e no noso contorno inmediato, que ollan en xeral a cuestión nacional con bastantes suspicacias. Parecería, pois, que a legitimidade teórica e política do marxismo de corte independentista está permanentemente asediada, permanentemente xulgada, incapaz de ser outra cousa do que unha heterodoxia. E a ortodoxia, recoñezámolo tamén, sempre é máis fácil de practicar desde a seguridade ontolóxica que brinda un Estado-nación xa existente, por moito que un se propoña, e con total sinceridade, destruílo. Insisto con todo que non me interesa moito mediar neste debate, mais apontar algunhas das consecuencias próximas para o noso campo intelectual e político. E unha consecuencia evidente é que por estarmos nesa posición de certo isolamento ou subalternidade teórico-política, optamos frecuentemente por unha especialización exagerada, por certo, moito común para quen está obrigado a situarse en posicións de dominación política. Moi frecuentemente, así, un marxismo galego acaba sendo un marxismo exclusivamente centrado, ou polo menos maioritariamente centrado, neses temas que nos parecen verdadeiramente galegos. En concreto, na análise das relacións de dominación do Estado español sobre Galiza, para analizar as quais, habitualmente, é mobilizado o aparello metodolóxico das teorías de dependencia e do marxismo de libertación nacional. Estas teorías, ao meu parecer, serven como un espazo seguro e confortável en que quen estamos iniciados nela, pois podemos sentirnos o calor, a tranquilidade. Mas non resultan especialmente eficaces, penso, para defrontar os retos materiais e os confrontos ideolóxicos que nos está a deparar o presente. Polo menos non en exclusiva. O que trato de dicer, pois, non é que ese tema, o da dominación española da Galiza, non sexa importante, todo o contrario, un dos temas prioritarios, ao meu parecer. O que trato de dicir é que nese movimento defensivo que tantas veces executamos sen sermos conscientes, renunciamos ao noso propio dereito a intervirmos teóricamente en calquera debate de incidencia universal e a vocabularios, ferramentas e conceptos que nos configurarían como iguais na loita pola comprensión do sistema capitalista e pola súa definitiva extinción. Así, o campo intelectual galego acaba atrapado nun impás. Non pode pensar en termos universais, porque ese universalismo pode parecer, un pouco paranoicamente, suspeito de pouco comprometido coa causa nacional galega, mas ao mesmo tempo tamén non pode ensaiar unha declinación especificamente local, nacional, preocupada pola nación do marxismo, xa que en frente dos grandes centros mundiais de produción teórica marxista, fica categorizada, xustamente, como insuficientemente marxista, excesivamente contaminada por motivacións sen as quais a crítica da economía política pode pasar perfectamente, sendo sinceros. Acho que dous camiños posíveis para a metade desta década que nos resta poderían ser desobedecer xustamente esas inxuncións, eses mandatos. É conveniente, pois, que o campo intelectual galego, e especificamente galeguista, sexa simultaneamente capaz de pensar a Galiza e pensar para Galiza, sen dúbida, mas tamén, en paralelo, pensar desde a Galiza para fora dela, para o seu exterior. Como dicía Borges en El escritor argentino e la tradición, tal vez unha referencia un pouco extraña para unha xornada de marxismo, mas sempre certeira, non vou parecer, ou ser galegos é unha fatalidade, entón serémolo de todas as maneiras, ou ben é apenas unha máscara defensiva que revela a nosa inseguranza. Esa podería ser a síntese, pois, da tarefa que asumimos de organizar esta xornada. Tracer ideas que deben ser aplicadas, adaptadas a Galiza, mas tamén sementar conceptos que poidan arraigar aquí e dar lugar a novas análises e estrategias políticas exportáveis a outros contextos semellantes ao noso.
comezáramos a por todos os esforzos necesarios para configurarnos como un espazo a ter en conta na produción teórica e tamén na praxis a nivel internacional. E ben, con isto acabo a miña pequena introdución e deixo a palabra ao Pedro Rei Araújo, que vai levar a cabo a conferencia inaugural desta xornada. Pedro é membro do noso espazo, do espazo Clara Corbelle, é investigador postdoctoral da Universidade de Santiago de Compostela. Os seus centros de interese investigador son a cuestión do tempo, da temporalidade e o capital, e a teoría da reproducción social. O seu primeiro libro, publicado en Routledge, é Capitalism, Institutions and Social Orders, vai nos facer unha sorte de introducción aos conceptos fundamentais da crítica da economía política e as lecturas contemporáneas do proxecto central de Marx. E con isto xa lle cedo a palabra. Vale, moitas gracias. Escoitades ben? Grazas a Pablo polas palabras. Úneme tamén, grazas a vos por vir, faime bastante ilusión que ver tanta xente en Pontevedra un sábado pola mañá para falar de Marx. Pablo creo que mencionou algo que é importante, que a disputa sobre que quería decir Marx, sobre a obra de Marx ou sobre a significación política da obra de Marx é consustancial á tradición marxista e mesmo as diferentes tradicións emancipatorias que viñeron despois. Penso que isto é algo consustancial a calquer tipo de autor, pero na obra de Marx hai unha serie de factores que fan que sexa algo considerablemente máis acentuado. Primeiramente, porque a súa obra magna, O Capital, é unha obra que el deixou sen rematar, só publicou o primeiro volume en vida, e os volumes 2 e 3 foron editados por Engels unha vez Marx finou. Por outra banda, moitos do que agora consideramos libros de Marx e obras que consultar, obras de referencia, non eran máis que bocetos, manuscritos, libretas, notas que el tomaba e que en ningún momento foron pensados para ser publicados e para ser lidos por nós século e medio despois. Ademais, aínda a día de hoxe, seguen aparecendo novos textos, novas anotacións, novas libretas que promoven novas interpretacións sobre a obra de Marx. E creo que a cuestión ecolóxica, que falaremos pola tarde, é o caso máis paradigmático. Na última década de Marx descubriuse que Marx tiña unha morea de diferentes libros e anotacións, temas, investigacións sobre cuestións ecolóxicas que realmente nunca publicou en vida. Despois, finalmente, porque toda lectura que se pode facer da obra de Marx está condicionada pola conxuntura histórica que vivamos, polo núcleo político nos que se lea, cales sexan as problemáticas políticas destas cales este tratando de pensar. Entón, o que vou facer eu, que quero facer eu aquí, operando un nivel de abstracción, entendo que é relativamente alto, e intentar presentar o que eu entendo que era realmente o que estaba intentando decir Marx. E isto non é algo que se me ocurrir a min, ni moito menos, simplemente pretendo sistematizar un pouco unha serie de lecturas que se veñen facendo nas últimas décadas de diferentes campos, de diferentes latitudes, pero sobre todo en Reino Unido, Alemania e probablemente tamén os Estados Unidos. Pero hai voces tamén no Estado español que se ubican nestas coordenadas e que creo que nos permite ubicarnos a nos políticamente e ubicar tamén cales son as tarefas, os compromisos políticos que se derivarían dunha obra de Marx, da propia obra de Marx. Entón, primeiro quero comezar por delinear rapidamente algo que Moix Postón, que é un autor americano, chama marxismo tradicional, ou algo que Michael Heinrich, que chama, non sei, el escribe en alemán, non sei como di en alemán, pero sei que en inglés se traduce como worldview Marxism, que sería un pouco, podríamos traduciría un pouco como marxismo andar por casa. Que entendo que é a interpretación dominante ou tradicional de que é realmente a obra de Marx e onde nos deberíamos ubicar. Entón, segundo este marxismo andar por casa, ou marxismo tradicional, ou marxismo que albergou a Segunda Internacional, por exemplo, é que a teoría de Marx é unha teoría de parte, é unha teoría dos traballadores, que pretende facer valer os seus intereses. Entende que o traballo é un proceso meramente técnico de transformación da natureza que non problematiza, non complica. Todas as sociedades humanas tiveron que traballar. A especificidade histórica do capitalismo, segundo esta versión do marxismo, residiría no seu modo de distribución e é no mercado, que basicamente como hai unha situación de propiedade privada dos medios de produción, hai a mediación polo mercado, pago de salario, a compra-venta de mercadorías, o que permite ocultar que hai un proceso de mal distribución, que os traballadores producen todas as mercadorías, toda esa riqueza, todo ese valor, e que os capitalistas ya extraen
mediante o mercado, extraen unha parte do valor que xa crearon, que está obxectivado nas mercadorías e que lle rouban legitimamente. Entón, a idea, o programa comunista consistiría en superar o mercado como mecanismo de distribución. E ven tomando o Estado ou de alguna outra forma, eliminar o mercado como mecanismo de distribución e como mecanismo de oclusión, de ocultamento deste roubo xeralizado dos capitalistas aos traballadores, de forma que todo valor pode pertencer legitimamente a quen o produciu, isto é, aos traballadores. Entón, nesta lectura, o valor sería a riqueza, as cousas serían boas por sí mesmas, e é unha categoría transhistórica. Todas as sociedades teñen valor, todas as sociedades producen para vivir. E o que especificamente histórico do capitalismo é o modo de distribución, que co mercado, propiedade privada dos medios de produción e mercado, fan que os capitalistas lle rouben aos traballadores. Isto, segundo este entendemento, o que teríamos é que o marxismo sería algo así como unha economía política dos nosos, unha economía política dos traballadores, ou unha economía crítica. Pero, se miramos o libro, o título do Capital, e lemos o subtítulo, vemos que Marx non di Capital unha economía crítica. O que di Capital unha crítica da economía política. Que significa crítica nese subtítulo? Crítica aquí penso que refire simultaneamente a dúas cousas. Por unha banda, é unha crítica da sociedade capitalista, que Marx non empregaba ese término, falaba de sociedade burguesa, pero, unha sociedade no cal domina o medio de produción capitalista. E entón, o que nos vería decir é que, tras a súa igualdade formal, hai unhas relacións de dominación, e esas relacións de dominación non son iguais que as que houbo sempre, sino que hai unha relación de dominación nova, impersoal, abstracta, que é especificamente capitalista. Que, máis alá das relacións de dominación persoais entre persoas, hai unha relación de dominación singularmente, históricamente novedosa. E tamén é unha crítica, simultaneamente, non só da sociedade capitalista, da sociedade burguesa, sino que tamén é unha crítica das teorizacións que dela naturalmente emanan, pensando na economía política. Entón, a economía política é un campo, un corpo de coñecemento que emerxe en Reino Unido no século XVIII que naturaliza as relacións sociais capitalistas. A economía política postula que hai tres factores, naturalmente, de produción que producen toda a riqueza. Por un lado, o traballo, a terra e o capital. Hai tres clases que son os poseidores de cada factor de produción. Están os capitalistas, os terratenientes e están os traballadores. E cada un ten un prezo, que premiaselle pola súa contribución ao proceso productivo. Os salarios aos traballadores premianselles co salario, aos capitalistas premianselles cos beneficios e aos terratenientes premianselles cosas rendas da terra. A economía política naturaliza esta, asume que isto é o normal, como sempre foi e como sempre terá que ser. E Marx aquí valora positivamente, di, vale, a economía política ten un mérito e é que foi capaz de desentrañar o que ele fala da anatomía da sociedade burguesa. Dicía, vale, efectivamente, algo de razón hai aquí, non? Pero Marx di, vale, as súas preguntas rematan demasiado pronto. Hai unha serie de cousas que a economía política non se pregunta, nin é consciente de que non se fai esas preguntas. Segundo Marx, a economía política descubre correctamente que o contido do valor é o traballo abstracto, o traballo humano diferenciado, simplemente reducido a unha cantidade. Pero máis di Marx que non chega a preguntarse que condicións se teñen que dar históricamente para que atopemos eso que entendemos como un traballador libre, unha persoa que pode libremente vender a súa forza de traballo, pode negociar con un capitalista. Condicións históricas, que procesos históricos se teñen que dar. Outra cosa que non se pregunta a economía política, nin pode preguntarse, é por que o traballo humano se obxectiva en mercadorías. Sempre houve traballo humano. Todas as sociedades humanas teñen que traballar para reproducirse. Pero por que nas sociedades capitalistas esa cantidad de traballo colectivo toma forma de mercadorías, como cando vamos a un supermercado e atuamos todo cheo de produtos un ao lado de outro. Outra cousa que tampouco se pregunta é por que o prezo das mercadorías ten que reflectir o tempo de traballo? E que o tempo de traballo de quen é ese que reflecte esas mercadorías? Vou citar son dúas citas relativamente longas do Capital, pero creo que é onde Marx máis claramente expón esta crítica á economía política e a crítica, polo tanto, á sociedade burguesa, como ambas as críticas son a mesma crítica. Isto é unha cita da sección cuarta do primeiro capítulo do primeiro libro, a sección correspondente ao fetichismo das mercancías. Vou ler en castelán porque é a edición que teño na casa e creo que non paga a pena que eu intente traducir pola miña conta. Entón, di Marx, ahora bien, es indudable que la economía política ha analizado, aunque de manera incompleta, el valor y la magnitud de valor y descubierto el contenido oculto en esas formas.
solo que nunca llegó siquiera a plantear la pregunta de por qué ese contenido adopta dicha forma, de por qué, pues, el trabajo se representa en el valor, de a qué se debe que la medida del trabajo, conforme a su duración, se represente en la magnitud del valor alcanzada por el producto de trabajo. A formas que llevan escritas en la frente su pertenencia a una formación social donde el proceso de producción domina al hombre, en vez de dominar el hombre a ese proceso, la conciencia burguesa de esa economía las tiene por una necesidad natural tan manifiestamente evidente como el trabajo productivo mismo. Un pouco máis adiante, nunha nota OP, sigue Marx. Esto xa sobre a economía política en concreto. Una de las fallas fundamentales de la economía política clásica es que nunca logró desentrañar, partiendo del análisis de la mercancía y más específicamente del valor de la misma, la forma del valor, la forma misma que hace de él un valor de cambio. Precisamente en el caso de sus mejores expositores, como Adam Smith y David Ricardo, trata la forma de valor como cosa completamente indiferente, o incluso exterior a la naturaleza de la mercancía. Ello no solo se debe a que el análisis centrado en la magnitud del valor absorbe por entero su atención, obedece a una razón más profunda. La forma de valor asumida por el producto del trabajo es la forma más abstracta, pero también la más general, del modo de producción burgués, que de tal manera queda caracterizado como tipo particular de producción social y con esto, a la vez, como algo histórico. Vale, repito, la forma de valor asumida por el producto del trabajo es la forma más abstracta, pero también la más general, del modo de producción burgués, de tal manera queda caracterizado como tipo particular de producción social y con esto, a la vez, como algo histórico. ¿Qué significa, entón, que, cito, el producto del trabajo asuma la forma de valor? ¿Qué es la forma de valor? E por que iso caracteriza o capitalismo como un tipo particular de produción social e, polo tanto, como algo histórico? A tese que defende Marx, en un sitio explícita, normalmente implícitamente, é que o traballo nunca é traballo sin máis. O traballo sempre ten unha forma social específica. Que é unha forma social específica? Sempre ten un propósito concreto, sempre está inmerso nunhas relacións concretas determinadas. Non existe a produción en xeral, non existe a produción en abstracto. Traballo sempre houbo e sempre haberá. É unha condición esencial, transhistórica da vida humana. Sin traballo non hai sociedade humana. Pero só cando o traballo adopta unha forma social específica, adquiren os seus produtos, os seus valores de uso resultantes, o que resulte dese acto de traballo, a forma de valor. Ou, dito de outra forma, só nunha organización social específica, que serían as sociedades capitalistas, adotan os produtos de traballo a forma de mercadorías. En que consiste esta organización social específica? Dito de outra forma, en que consiste unha sociedade capitalista? Que singulariza, que distingue a unha sociedade capitalista de calquera outra sociedade humana que houbera ao longo da historia. A clave de bóveda no proxecto teórico de Marx, entón, é precisamente esta dialéctica entre a forma e o contido. O sea, como se relacionan entre si a forma e o contido, ou dito outra forma, entre o que é transhistórico, entre o que pertence esencial e inherentemente á vida humana en calquera das súas formas, e o que é históricamente específico. E este espazo, esta tensión, esta relación entre o transhistórico e o históricamente específico é o espazo das formas sociais, que é do que vamos falar a partir de agora. Pero para ver cal é o históricamente específico do capitalismo, que singulariza unha sociedade capitalista respecto a outras sociedades concebibles e históricas, primeiro temos que ver que é o transhistórico, que é o contido transhistórico da historia. Cales son o que necesariamente ten que ter lugar para que haya vida humana. Diría que a primeira condición é que a vida humana, independentemente das súas formas, ten que poder reproducirse. E que para poder reproducirse, os seres humanos teñen unha serie de necesidades que son específicas á súa especie. Pois hai que repoñer con unha periodicidade determinada, pois precisamos auga, precisamos unha cantidad determinada de sono, precisamos unha ingesta calórica. E esas necesidades, en certo sentido, son absolutas, que é dicir, se eu estou deprivado de ingesta calórica por determinado tempo, morrerei. Se eu estou deprivado durante determinado tempo de auga, morrerei, o mesmo de sono. Pero son elásticas ao mesmo tempo. O sea, podo pasar un tempo sin comer ou comendo pouco, podo pasar un tempo relativamente indeterminado, bebendo pouco, dormindo pouco. O sea, son absolutas, pero son elásticas. Chegado un punto, hai unha metáfora que utiliza un pensador xaponés, que Kohei Saito, que me gusta moito, que é como unha cinta elástica, que podes estirala e pode ceder, pero chega un momento en que rompe, e se rompe xa non hai cinta. Pois un pouco coas necesidades e a vida humana é así, non? Se te pasas, morres e xa acabou o conto. Precisamente, como teñes capacidade de almacenaxe limitada, pois esas necesidades son recurrentes. Hai que proveer para elas continuamente. E isto é algo que sucede a literalmente calquer tipo de ser vivo. Todo ser vivo, para poder reproducirse, ten que establecer un intercambio dinámico e continuo de enerxía e materiais co seu entorno.
E iso é algo que afecta a calquer tipo de vida neste planeta. E iso é un proceso que, para o que Marx reserva o nome de metabolismo. En que consiste a especificidade humana? Non consiste en que haya unha interacción metabólica co seu entorno, sino en que esa interacción é consciente, ten un propósito e non é instintiva. O sea, un gato ou un can reacciona simplemente ao seu entorno. Un ser humano non, concibe e despois actúa. Cito a Marx. Una araña ejecuta operaciones que recuerdan las del tejedor, y una abeja avergonzaría por la construcción de las celdas de su panel a más de un maestro albañil. Pero lo que distingue ventajosamente al peor maestro albañil de la mejor abeja es que el primero ha modelado la celda en su cabeza antes de construirla en la acera. Al consumarse el proceso de trabajo surge un resultado que antes del comienzo de aquel ya existía en la imaginación del obrero, o sea, idealmente. O sea, os seres humanos pensan antes, conciben antes de executar, cuando o resto de animales non. E esa é unha singularidade do metabolismo humano. E a segunda é que a reproducción é necesariamente colectiva. O sea, non hai reproducción individual sin reproducción social. Entón, o que temos é que ese metabolismo social de seres humanos, pues digamos que ten como tres elementos, ¿no? Pues por un lado temos os conxuntos de corpos humanos que teñen unha serie de necesidades de comer, beber, dormir, etc. Por outro lado temos un entorno natural pues, que implica as súas oportunidades, implica os seus riscos. E mediando eso, pues, ten que haber unhas relacións sociais que regulen ese intercambio continuo de enerxía e de materiais co seu entorno. Esas relacións sociais están históricamente infradeterminadas, non poden tomar formas moi distintas e teñen tomado formas moi dispares ao longo da historia. Pero todas, sí ou sí, teñen que respetar dous requerimentos que son transhistóricos. Non pode haber vida humana se non se respetan estes dous. Por unha banda, ten que haber unha división de traballo, ten que haber algún tipo de coordinación que na colectividade que estamos considerando que determine quen fai que e cando. E por outra banda, ten que haber un reparto dos seus produtos. O sea, todos esos actos de traballo que dan lugar a unha cantidade de heteroxénea de valores de uso, pues hai que repartilos para que se satisfagan as necesidades individuais. O que veño a defender aquí, e penso que é a tese central da obra madura de Marx, é que o capitalismo é unha forma concreta, específica, que adoptou ese proceso de reproducción social, que non ten nada que ver con a natureza histórica, como decía Adam Smith, unha tendencia natural esencial ao intercambio, sino que é un mero accidente histórico que sucedeu e que a partir de aí pues, xa acabou colonizando e establecéndose como forma dominante nas sociedades contemporáneas, pero que é algo que sucedeu, insisto, un accidente histórico que ten unha data de inicio clara e que en principio debería ter unha data de final tamén. En que consiste a forma capitalista da reproducción social? Que singulariza o capitalismo? O que singulariza o capitalismo, e isto entendo que pode ser bastante contraintuitivo, non son os sospeitosos habituais. Non é o traballo asalariado, non son os mercados, e ni sequera o capital. O sea, traballo asalariado, mercados, capital, hubo prácticamente sempre. Pero esas sociedades non eran capitalistas. A condición última, penso, dunha sociedade capitalista, unha sociedade de desposesión xeralizada, dunha ruptura radical entre os corpos humanos e as condicións que permiten a reproducción da súa vida, as súas condicións de reproducción. De forma que a única propiedade que teñen eses seres humanos desposuídos pois é a súa capacidade de traballar, é a súa forza de traballar, que teñen necesariamente que venderlla a aquel que sexa propietario, dono das súas condicións de reproducción, dos medios de reproducción, a cambio dun salario, mediante o cal adquirir os valores de uso que produciron no seu primeiro momento na forma de mercadorías. Claro, singularmente, os propietarios dos medios de produción non participan neste proceso de produción porque teñan un beneplácito ningún, porque queran satisfacer as necesidades de quen fora, sino porque queren obter un beneficio monetario. Que eses actos de produción se satisfagan algún tipo de necesidade, pois é unha necesidade, o sea, é un requisito necesario de todos os actos de produción, pero eles non os fan para que ninguén deixe ter fame, para que ninguén cubra ningún tipo de necesidade propia, sino para ter un beneficio monetario. Unha sociedade que este articulada en base ao intercambio, por definición, non pode estar engañándose a sí mesma continuamente, o sea, ten que intercambiar algo que sexa medianamente equivalente. E para si a única forma de ter un beneficio continuo e constante é intercambio equivalentes, é facendo os traballadores traballar máis do que lles levaría a producir para os bens que necesitan para reproducirse. O sea, isto é unha relación de clase capital-traballo, é unha extracción de plusvalor en forma de plus-traballo en forma de plusvalor, non? En que consiste, entón, a forma capitalista de reproducción social? Ben, pois consiste nunha morea de actos de produción sin coordinación entre sí, digamos, privados,
que ninguén lle di necesitamos tantas libretas, tantas botellas de agua, tantas mesas, sino que os produtores, independientemente, fan os seus cálculos e din, bueno, pues eu creo que se intento producir sillas, vou ser capaz de vendelas, vou sacar un beneficio. É sempre unha aposta. Esas multitudes de actos privados son privados porque non están coordinados, non hai ninguna autoridade que nos determina, que nos diga como temos que distribuirnos. E están dirixidos non a satisfacer unha necesidade social concreta, sino a extraer un beneficio monetario no intercambio, no mercado. Satisfacer unha necesidade é un mero presuposto, nada máis. No caso, sempre incerto e nunca garantido, de que sexan quen de vender as súas mercadorías no mercado, serán validados socialmente como se foron útiles. E, a cambio, daráselle uns cartos cos cales poderán ter acceso a unha parte alícuota do produto social. Como vale, pois douche 20 euros por isto e ti con 20 euros podes comprar o que che dá gana, pero só limitado a 20 euros, obviamente. No caso contrario de que non sexas capaz de vender os teus produtos, o teu traballo non vale nada, non ten valor ningún. Se eu decidín tirar un mes facendo unhas mesas para leválas no mercado, despois vexo que non son capaz de vendelas en ningún lado, todo ese traballo que eu pasei facendo esas mesas foi tirado á basura, non vale para nada. Como se satisfán, entón, neste modo de produción tan anárquico, descoordinado e aparentemente tan irracional? Como se poden satisfacer os dous requerimentos transhistóricos dos que falábamos? A de unha división de traballo e unha distribución dos seus produtos. Pois é precisamente conforme o intercambio se xeraliza, emerxen regularidades. Os precios son regulares. E os precios dos produtos implícitamente regulan a distribución do traballo. Dito de outra forma, os traballos social, os diferentes traballos privados non se relacionan entre sí directamente, que alguén que lle diga, pois ti fas isto, ti fai aquela outra cousa, sino que a través dos precios dos produtos regulanse os precios dos traballos e surxe espontaneamente unha división do traballo. Isto é o que Marx chama fetichismo, que é un término técnico, obxectivo, social, non é unha cuestión literaria. E o valor, precisamente, é a relación entre estes traballos, é a relación dos traballos privados mediado polas cousas. É unha relación dos traballos independientes e privados e descoordinados que se relacionan entre sí mediante as características dos seus produtos. É a forma de sociabilidade propia dunha sociedade na que a organización social non é directa, sino que partindo dunha situación de desposesión xeralizada e máis ou menos radical, pois é a forma na cal unha sociedade se sigue mantendo en pé e sigue distribuíndose apropiadamente os seus recursos de traballo, pois é mediadamente a través das propiedades dos produtos. E iso veremos que consecuencias ten agora. Porén, non todos os actos que colectivamente desenvolvemos para reproducirnos están mediados polo mercado. O sea, non todos os actos teñen a forma de traballo adotan a forma de valor. Por exemplo, hoxe pola mañá, cando fixen o meu almorzo na miña casa, pois había unha necesidade que tiña que cubrir, tiña fame, tiña uns medios de traballo, traballei, fixe un almorzo, comín, satisfacen a miña necesidade. Non houve intercambio mercantil ningún, non houve mercadoría ningún mediado eso. Por lo tanto, a mediación social está refracturada respecto da forma social das súas prácticas. Hai dúas grandes formas sociais. O sea, o acto, falábamos antes, a produción nunca é produción en abstracto, sino sempre ten unha forma social concreta. A que refire unha forma social? Todos os actos de traballo teñen que satisfacer unha necesidade, pero difiren en dúas cousas. Por unha banda, como se relacionan co mundo das necesidades sociais, e isto veremos ahora que quere dicir. E segundo, que criterios deben cumplir para ser recoñecidas socialmente, para que a sociedade lle diga, vale, fixeches algo útil, vouche dar algo a cambio. Hai dous tipos de formas sociais fundamentales. Por un lado están as prácticas que chamaríamos non subsumidas, que están articuladas por relacións personais directas. Por exemplo, cando estou na miña casa con a miña compañeira, decidimos que hai unha serie de necesidades, pois que alguén ten que ir ao súper, alguén ten que cociñar, e alguén ten que chamar ao técnico, e alguén ten que facer X. Primeiro determinamos cales son as necesidades, e despois determinamos como distribuimos o noso traballo conscientemente para cubrilas. Pois vale, pois ti encargaste de ir ao súper, eu encargo de cociñar, ti encargaste de ir a comprar non sei que, etc. As prácticas, estas que participamos todos diariamente na nosa vida, pues están articuladas por relacións persoais directas, poden ser xerárquicas, poden ser horizontais, poden ser violentas, poden ser emancipatorias, poden ser de moitos tipos, pero son directas. E responden, crucialmente, a necesidades sociais predeterminadas. Eu teño fame, polo tanto, eu fago o meu almorzo. Eu teño sono, polo tanto, eu procuro de ter unha cama, ter unha habitación, etc. Vale. E xeralmente, estes actos sempre son directamente útiles. Pues que van ser útiles está garantizado dende o comezo.
Normalmente é unha cuestión de grado. Poden ser mellor ou peor. Sempre podo cociñar mellor ou peor. Pois os meus compañeros de piso poden beneficiarse máis ou menos das miñas dotes culinarias. Pois estarán máis ou menos contentos, pero comer van comer. O sea, igual fagolles unha comida moi boa, igual fagolles un sándwich de xamón con queixo. Pero, polo xeral, o feito de que vayan pasar fame, pois non é unha opción que consideremos. É simplemente unha cuestión de grado de como se satisfan esas necesidades. Claro, isto non ten nada que ver coas prácticas que están subsumidas ou as prácticas que están dirixidas cara ao mercado. Que falamos, as prácticas a dimensión puramente capitalista. Esas prácticas carecen de coordinación directas entre elas. E non pretenden satisfacer unha necesidade concreta, senón extraer un beneficio. Teñen que satisfacer unha necesidade de unha forma, pero o seu objetivo non é satisfacer a necesidade de ninguén, senón é extraer un beneficio monetario. Son útiles única e exclusivamente se venden os seus produtos. Por lo tanto, están enfrontando sempre un escenario de todo ou nada. Ou son capaz de vender o meu produto e, por lo tanto, son remunerado a cambio, ou senón todo o traballo que botei non vale absolutamente nada. Este tipo de validación social é única e exclusivamente o que refire á categoría de valor, que é como se validan socialmente as prácticas que non están coordinadas. As prácticas que están orientadas ao mercado, que queren ser socialmente recoñecidas, pero que non poden ser directamente, porque ninguén lle dixo, ei, ti, fai isto, sino eu fago isto cunha expectativa de que alguén me vai a decir, oye, pois mira, xusto é o que necesitaba, toma cartos a cambio. No momento no que adotan a forma social capitalista, claro, eso xa afecta, a forma afecta directamente ao contido. Por qué? Porque se estou competindo con outros, teño que competir con estándares de productividade que eu non coñezo, que eu non controlo. O sea, se de repente teño rivais e o fago mellor que eles e son capaz de vender, o meu traballo non vale literalmente nada. As condicións de mercado, de oferta e demanda, son incertas. Non sei en que entorno estou competindo, en que entorno me teño que mover. Por lo tanto, teño unha compulsión a innovar, a mellorar, a acelerar, de forma que estas prácticas se autonomizan das necesidades sociais e operan un sistema de abstraccións que se regula por sí mesmo e que non está ao cargo de nadie. Creo que vou poñer un exemplo que creo que queda claro. Pensade no caso de cociñar, o que falamos antes. Cociñar, todos os actos de cociña veñen encaminhados a elaborar uns alimentos que podan ser inxeridos por un ser humano de forma para que así poda paliar ou saciar a súa necesidade transhistórica de ingesta calórica. Se eu, cando eu cociño na miña casa, para os meus compañeiros, podo facelo mellor ou peor. Podo facelo nos tempos que eu decido ou que non, cos ingredientes que eu teño a miña disposición. Podo estar máis ou menos cansado, podo ter máis ou menos habilidade, pero polo xeral vou acabar comendo. Disfrutarei máis ou menos, pero vou acabar comendo, ou acabaremos comendo. Se eu deixo de cociñar simplemente, única e exclusivamente para os meus compañeiros, pero monto un restaurante, e en vez de estar simplemente cociñando para min e para as persoas que me rodean, cociño para outros impersoais, eu aí no momento, tan pronto como cociño, monto un restaurante, xa estou suxeito a estándares de productividade que non controlo. Ou son capaz de vender un menú do día a 12 euros ao día, ou se non son capaz de batir os meus competidores, e tirei toda a noite facendo comida para vendela ao día seguinte, se non son capaz de vendela, todo o meu tempo de traballo non valeu absolutamente nada. Perdín. É un escenario de todo ou nada. No momento no que outro adopta esa forma social, hai unha serie de compulsións e de dinámicas sociais que teño que responder que de outra forma non. E isto é o que determina a categoría de forma social. De novo, nunca hai produción en abstracto, nunca hai produción en xeral, sino que toda produción ten unha forma social determinada. E nunha sociedade capitalista, estas son as dúas formas sociais a un grado de abstracción moi alto por excelencia e teñen consecuencias distintas. E xa con isto, xa o vou ir rematando. Que leccións políticas se sacan desto? E creo que isto debería ser o importante. En primeiro lugar, se o que caracteriza a condición proletaria é unha situación de desposesión, síguese que o proletario non é unha identidade política. Non ten nada que ver con que che guste máis ou menos un determinado réxime que hubo non sei onde, ou que che gusten as foutes, os martelos ou a cor vermella. Se eres proletario, se non podes reproducirte por ti mesmo, se estás desligado, separado das condicións que te permiten reproducirte. De forma análoga, participar ou non no traballo asalariado é irrelevante para ser proletario. Se eu vivo con Pablo e Pablo vivimos xuntos e Pablo vende a súa forza de traballo e eu non, pero necesito de que Pablo venda a súa forza de traballo para eu adquirir os bens de reproducción, eu son igualmente proletario, inda que non este participando no mercado laboral. A clase, polo tanto, a relación de clase é unha relación que opera a un nivel de abstracción máis elevado do que opera a política no día a día.
a clase traballadora, todos aqueles que non podemos reproducirnos por nós mesmos e vender o noso tempo de traballo ou por participar en arreglos familiares ou modalidades de fogar nas cales alguén venda parte do seu tempo de traballo, está fracturada internamente por relacións de dominación e non teñen as relacións de dominación e de opresión, algunhas están relacionadas directamente coa forma valor e hai outras que son completamente autónomas. Son, bueno, por lo menos relativamente autónomas. Isto, unha das... Quero creer que hoxe pola tarde Iker falará desto cando falemos de Soren Mao. Para mí, unhas cosas que máis me gusta do libro de Soren Mao é precisamente cando di eso, cando di explícitamente unha relación de opresión combátese porque é unha relación opresiva e porque hai alguén que sufre unha relación de opresión, non porque teñan a súa relación conceptual, abstracta, lóxica coa forma de valor. O sea, un está en conta con unha relación de opresión porque é unha relación de opresión e punto. E a relación a condición de proletario, a condición proletaria, opera un nivel de abstracción superior ao cal suceden as relacións de opresión e de dominación directa. Algo que sería consustancial ou históricamente específico das sociedades capitalistas é que hai un tipo de dominación que non existe nas outras, que é propio delas, que é unha dominación impersoal ou abstracta. Isto non quere decir que as relacións de dominación de persoais e directa non existan. Non, claro que non. En primeiro lugar, a forza de valor, a forma valor presupón a relación de clase no posto de traballo e, polo tanto, unha relación de dominación directa do capitalista ao traballador, que lle obliga a dar uns estándares de productividade, a producir máis, mellor, etc. Ademais, hai outros moitos eixos de dominación, poden ser as razas ou pode ser o xénero, que son contingentes, que non son inherentemente esenciais a capital ou a forma de valor, que son relativamente autónomas, pero que están directamente implicadas na reproducción dunha sociedade capitalista porque permiten establecer diferenciación social, permiten que os capitalistas lle paguen de forma distinta, que enfrenten aos traballadores entre sí, que crean que haya dinámicas de pelexa entre eles, que lles permita pagar menos e que impida que se politice a relación de capital como tal. Este tipo de dominación impersonal e abstracta é estrictamente propio das sociedades capitalistas. É a súa especificidade histórica. As sociedades capitalistas, a súa vez, son históricamente específicas, o sea, son un accidente histórico. E isto hai unha parte boa e unha parte mala, penso. Derívanse dúas consecuencias, unha boa e unha que se cada menos boa. A boa é que se ten unha data de inicio, ten unha data de final. Se é algo que podemos datar e que ten unha sociedade capitalista, pois é algo relativamente recente, pois podemos variar, pero de 500 anos a 150, como moito, depende de como nos poñamos. Se ten data de inicio, tamén ten data de final. Entón, bueno, aínda que as sociedades capitalistas se presentan a sí mismo como eternas, como se autopresentan e aparecen como eternas e armónicas, non o son. Ten data de final. A parte mala é que unha sociedade postcapitalista necesariamente non ten que ser mellor que unha sociedade capitalista. E isto é algo que penso que está ben asumir. Unha sociedade capitalista introduce unha serie de melloras históricas, é históricamente progresiva respecto ás sociedades que lle precederon en moitos campos. Unha sociedade postcapitalista, o sea, unha sociedade na cal o proceso de reproducción social sexa consciente e directo, en ningún caso ten que ser democrática, en ningún caso ten que ser igualitaria. Entón, por unha banda, o capitalismo, aínda que se presenta como eterno e armónico, sabemos que non o é, porque por unha banda ten unha contradición ecolóxica irresoluble, por outra banda o seu propio desenvolvemento é contradictorio, ten crisis periódicas, o valor cada vez é unha forma máis anacrónica de aparecer ou amosarse a riqueza social, pero o que virá mellor, pois, o que virá despois, será algo que hai que pelexar para que sexa algo mellor. Haberá algo despois, o que non sabemos é o que, non? E xa, por último, que en tanto que esta especificidade histórica, esta dominación impersoal abstracta que caracteriza históricamente as sociedades capitalistas, hai unha inversión suxeito e obxecto, que é para o que Marx reserva o término de fetichismo. A mediación social é incontrolable. É incontrolada e incontrolable. Non hai ninguén ao mando, non hai ninguén ao cargo. E isto é terrorífico, pero isto é así. Non hai ninguén. Todos queremos... instintivamente é tranquilizador pensar en versións conspiranoicas de non, pero se non é, pois será Biden, ou será Kamala Harris, ou será Trump, ou será Merkel, pero sempre hai alguén que controla, que sabe. Non, o problema é que non hai ninguén.
o sea, os ricos tamén están suxeitos a isto, non hai ninguén ao bando, non hai ninguén ao cargo. Cal é o obxectivo da política? Entón, pois penso que a este nivel de abstracción ao cal nos estamos operando, pois debería consistir no control consciente, colectivo e democrático do proceso de reproducción social. E insisto no de democrático, porque unha sociedade capitalista sería unha sociedade no que ese control, unha sociedade feudal, por exemplo, pensade, non sei, no que ese control sexa consciente e colectivo. E sería poscapitalista, pero eu para eso prefiro quedarme onde estou. A forma institucional concreta que teña esa sociedade poscapitalista, que poderá ser mellor ou peor, pois é algo que non se pode determinar con antelación, sino que será algo que teña que determinar no seu propio proceso de liberación, de autoemancipación e de construcción alternativa, pois a colectividade encargada de dotarse dun futuro distinto e dun presente tamén. E con estas 4 balas, pois, vou non deixar aquí. Gracias por a atención. Ben, obrigado, Pedro, por unha exposición tan sistemática e tan concienzuda de moitos conceptos que están na obra de Marx, no Capital en particular. Agora imos abrir unha ronda de debate, de preguntas. Entón, quen tiver interese, vai estar aí o Borxa co micrófono. Perfecto. Hola, gracias Pedro por tu presentación. Sabes que, porque nos conocemos, esta perspectiva que viene mucho de la Neue Marx Lecture, nueva lectura de Marx, yo creo que sea uno de los razonamientos más elevados que ha construido el marxismo occidental. Por otro lado, yo creo que en hacer esta crítica de una visión, tú la has llamado de muchas formas ortodoxas del marxismo, igualmente una forma un poco ingenua ligada a la Segunda Internacional, bueno, había que superar, por lo tanto, poner como centro la cuestión del fetichismo. Pero yo te propongo no solamente una negación de esto, sino una Aufhebung, o sea, el proceso de autocrítica también del marxismo occidental. Porque si para mí es central toda la cuestión del valor, del feticismo, etc. Por otro lado, el riesgo es quedarse en un movimiento de formen que va en dirección idealista. Porque si es verdad, como has cerrado tú, que el capitalismo es una lógica social que está por detrás de los actores sociales y que en realidad todo el mundo está enajenado, trabajadores y capitalistas. Pero por otro lado, unos están explotados y el otros no. Y la explotación es aquel elemento que puede garantizar, por lo menos en el nivel económico corporativo, una forma de agregación de los trabajadores. Pero concretamente los trabajadores no luchan contra lógicas sociales. ¿Por qué? Porque sí es verdad que es una lógica social, como dice Marx también en el 4º capítulo del primer volumen, dice también que esta lógica se personifica. Entonces, al final sí es verdad que esta lógica es independiente de individuos, pero se personifica en individuos y sobre todo en instituciones y en estados imperialistas. Y entonces, por un lado, tenemos que ser más dialécticos, entender a través del poder de la abstracción las lógicas sociales, pero por otro lado, ser concretos. O sea, después que hemos construido nuestra teoría científica, el punto principal del marxismo es que no es una teoría académica, sino una práctica transformadora y revolucionaria. Hay que volver al concreto para hacer la revolución, porque esto quieren hacer los marxistas. Y entonces hay que esta lógica social disponerla en el cuadro existente para la transformación social, no solamente quedarnos con es una lógica, porque esto yo creo que nos lleva un poco a la impotencia.
y nos lleva a un academicismo y a un idealismo que es absolutamente el límite del marxismo occidental, que no hace el encuentro con la teoría del imperialismo, que no ha construido el esfuerzo de construir el socialismo, que es más allá de la revolución, luego el día después, ¿qué hacemos? Y lo que se descubre es que el día después de la revolución no es el momento en el cual empiezas a aplicar todos tus sueños mojados, sino que te tienes que enfrentar con la represión, porque cualquier experiencia socialista está siempre acercada del imperialismo que te sabotea, que te machaca, que te quiere matar. Y hay que construir unas correlaciones de fuerza para no morirte el día después. Esto es un comentario autocrítico, porque yo también, o sea, no es que estoy haciendo la revolución hablando así más duro de los demás, está claro. Pero de vez en cuando podemos acordarnos esta cosa, porque si no, siempre diremos, los demás no son refinados teóricos como nosotros, que hemos entendido las lógicas sociales detrás de las apariencias. Gracias. Ou unha ou... Vale, normalmente custame así falar sobre cousas que acabo de escoitar así sin repousalas un pouco, darlle unha volta, pero bueno, vou tentar por algunhas cousas así que me trouxeron así ideas á cabeza. Penso que non estaba previsto, pero facer un par de comentarios tamén á intervención de apertura de Pablo, que me pareceu moi interesante. Claro, eu penso que sí que na centralidade que ten no marxismo, bueno, nesa corrente do marxismo na que el dixo encadrarse, eu tamén me encadro, que ten a cuestión, eso, o pensamento alrededor da cuestión nacional, partindo do marxismo, creo que sí que hai parte desa actitude defensiva, digamos, no sentido de que se cuestiona, porque, bueno, polo menos nesta parte do mundo, sí que vai un pouco contra a corrente de outro tipo de lecturas, que son máis hexemónicas ou máis presentes polo menos na academia, pero penso que parte, bueno, creo que o motivo principal é máis lexítimo que ese, quero dicir, é máis de como se configurou aquí o marxismo, que bueno, aquí, cando, polo menos na xeira na que estamos, con todas as derivacións ou desinalizacións que pudera haber e tal, aquí o marxismo chegou pola súa declinación anticolonial, o marxismo, aunque non lle gusta o concepto de liberación nacional, e fíxose porque aquí considerábase pois, que, bueno, que determinadas lecturas ou esas lecturas tiñan aplicación aquí. E realmente non é que se fale desa cuestión, xa digo, para confrontar teóricamente outras visións, sino porque se considera que realmente o vector nacional aquí ten unha centralidade na acción política, tamén é unha perspectiva marxista, que hai que poñer sobre a mesa e que, de feito, bueno, poderáse compartir ou non, pero quero dicir, ese sector, digamos, do marxismo no que xa digo, tamén me encadro, considera que ese vector de acción política é central, por tanto é fundamental pensalo analíticamente, tamén teóricamente, e xa digo, e hai moita teoría seguramente por fora da academia, porque o proceso de liberación nacional moitas veces pois a teoría que forxaron foi na propio combate político, na militancia, nos procesos revolucionarios, moitos deles triunfantes, independentemente de como derivaran, pero xa digo, o feito de que a maioría dos procesos revolucionarios de orientación socialista triunfantes tivesen un contido nacional tan forte, tamén de facernos reflexionar sobre iso, a necesidade que ten esa cuestión de ser central, xa digo, independentemente de que concordemos ou non, e de que obviamente pois hai moitas lecturas que se poden facer diso. E logo sobre outra intervención, que tamén me pareceu así moi didáctica e moi interesante, non sei, dúas ideas. Tamén me chamou a atención, cando lín estes días o libro este de Soren Mau, tamén positivamente a cuestión, como recollía a cuestión esta das opresións e como facía a lectura que fixeches ti, tamén me chamou, de feito, saquei unha foto cando leía ese mesmo parágrafo, de que efectivamente, independentemente de que teñan relación coa a cuestión do valor, ou a opresión de clase, como queiramos chamarlle, que as opresións hai que combatelas por súa propia condición, e penso que tamén sirve para combater determinadas lecturas así recentes que se fan a veces, pero ao mesmo tempo
penso que na práctica é moi difícil, quero dicir, non sei se teóricamente se podería pensar un capitalismo, seguramente sí, non o sei, que funcionase ou que non se apoiase ou que non se reforzase ou non se reproducise en base ás lógicas de dominación nacional ou de xénero ou raciais ou tal. Pero é certo que na práctica, polo menos na inmensa maioría do mundo, ou en todo o mundo, funciona en base a iso. En no concreto, esa imbricación é real e penso que pensar esas cuestións de forma separada, xa non digo necesariamente subordinada ou xa sen entrar en debates máis profundos, pero creo que pensalos de forma separada ou intentar separalos conceptualmente a un nivel abstracto pois non ten moito sentido porque no concreto sabemos as implicacións que ten e penso que a resposta política que se ten que dar ten que ser tamén capaz de pensar en como se relacionan e se reforzan. E xa por último, e creo que vai un pouco na liña de intervención anterior, que me pareceu tamén moi interesante, é que tamén teño un pouco de medo este tipo de visións de que entendo onde quere decir, ao final tamén un pouco a fundamento do libro este de Sorenmau, da compulsión ou da coerción, ou como se traduza, muda, de que non hai ninguén ao mando, que eso funciona xa con un mecanismo que está xa dado e que domina a todos e que dá igual o que decidan uns e outros. Bueno, a ese nivel de abstracción pode ser certo, pero é certo que hai xente, se poñemos en termos relativos, que manda moito máis que outra. Entón, claro, o que me dá medo que ese tipo de razonamentos se pode decir que, bueno, que ao final a responsabilidade que temos, ou a capacidade que temos de incidir nas dinámicas sociais e económicas é nula de casi ninguén, e iso non é certo, quero dicir, igual non hai ninguén ao mando, pero está claro que manda moito máis Biden, ou os primeros exemplos que decías, ou Trump, ou que engaño no futuro, ou Harris, ou xa por non metelo só no plano político, ou Jeff Bezos, por exemplo, é evidente que manda moito máis do que ninguno dos que estamos aquí. E penso que tamén cuestionar iso a nivel tamén de acción política concreta e tamén intentar disputar o poder aquí agora, que ten esa capacidade de definir os rumbos das cousas é importante. Pois se nos abstraemos a ese nivel, pois penso que tamén nos leva un pouco a impotencia política e a no concreto non saber a onde apuntar e a que relacións intentar tamén romper ou subverter. Non sei se me expliquei ben. Vou intentar sintetizar un pouco a crítica que me facías, a ver se comprendín ben de todo, que creo que realmente a centralidade da cuestión nacional non se trata tanto dun interese analítico, senón que hai unha teoría da revolución, non? Unha teoría práctica e estratégica. E podo aceptalo perfectamente, penso que iso redunda nun diagnóstico moito máis positivo da centralidade da cuestión nacional, mas indo un pouco a contra do que comentaba Jacopo ao comezo, así como non podemos estar permanentemente nun nivel de abstracción moi elevado permanentemente, non? Necesitamos unha teoría da revolución, penso que tamén pode acontecer o contrario na Galiza, especialmente en momentos en que, todo parece indicalo, pois non estamos nun período revolucionario especialmente acceso, si un período crítico, mas non revolucionario, non? Entón, se en vez de postulalo como eu facía, podemos traducilo a outros termos. Necesitamos espazos, entendidos xeográficamente, mas tamén temporalmente, de pensar outras cousas que non sexan esa estrategia revolucionaria que non acaba de encontrar o seu lugar de aplicación. Isto non acontece só aquí, non acontece en todas as partes. Mas, se se quere, é unha cuestión de distribución de esforzos que non poden non ser os maiores, evidentemente. Eu sei que a reputación da teoría, especialmente da procedencia académica, xera moitas sospeitas, séno. Pero dedicar unha parte de esforzos colectivos a intentar renovar ese repertorio pode permitir que en momentos especialmente críticos contemos con moitas máis opcións, que non nos encontremos cunha soa bala para enfrontar todos os procesos, digamos. Vale, gracias aos dous. Entendo que en última instancia estás dicindo algo bastante parecido. Se o que estou presentando aquí non é inhabilitante en términos políticos, a miña resposta sería claramente non. Penso que por que é importante a abstracción? Porque o capital introduce un modo de dominación que non é directamente experienciable, o sea, que non é o teu único problema non é co teu xefe. O
Porque o teu xefe actúa como actúa non porque sexa inherentemente malo, sino porque, tanto falabas de Jeff Bezos, incluso Jeff Bezos ten que dedicar unha cantidade inxente de recursos a innovar, a diferentes tipos de investimentos, porque está nunha situación de competencia contra xente, contra iguais, que non é plenamente autónomo. E penso que isto é algo que nos permite ver a crítica economía política e penso que é como funciona a sociedade capitalista. Non é inhabilitante no sentido de que clarifica cal é o objetivo último da política emancipatoria, cal é a última resistencia. Se non ti poderías pensar que podes gañar unhas eleccións, podes ser presidente dun goberno, podes ter todo o control, e podes daste conta de que hai lógicas sociais que non controlas e as que necesariamente te tens que someter, que te tens que obligar. Entón diría, é certo que isto, así tal como contei eu, vale, que as metas políticas son prácticamente inalcanzables, pero ao mesmo tempo é bueno, pero se chego ali, polo menos sei que podo operar con a autonomía que senón non teño. Ata que punto eso é inhabilitante? Para min non o é. Para min é clarificador, pero, aínda que, insisto, pues claro, as posibilidades de materializarlo son complicadas. E despois, a relación entre o capital e as diferentes opresións directas, o sea, como pode ser o xénero e a raza. A mí é un dos temas que personalmente, máis me fascinan. Pensar isto. Digamos que esquemáticamente, vou falar de xénero, pero podía falar de raza exactamente igual, non? Como se relacionan? Diría que aquí claramente hai como tres posibilidades lógicas. Bueno, que se teñen dado posturas teóricas explícitas sobre isto, non? A primeira é que son sistemas que operan autónomamente entre sí. E isto foi o que se deu chamar nos anos 60, nos anos 70, a teoría de sistemas duais, que era falar, por un lado está o capitalismo, que ten unha presión como traballadores, e por outro lado está o patriarcado, que vai de homes contra mulleres. E son dos sistemas que son distintos, o sea, que non ten nada que ver, e lotas contra un, e tens que lotar por outro por separado. Unha segunda versión, que sería un marxismo ortodoxo cutre, sería decir que a primeira é un mero epifenómeno, que como aquí realmente o único que importa é a presión de clase, é a relación con os traballadores, ti se superas eso, todo o resto caerá consigo. Pareceme tremendamente problemática tamén. A miña postura, a postura que me parece máis válida, é que ao capital en si mesmo, ao nivel de abstracción, personalmente ao que eu intentei falar, non necesita inherentemente, necesariamente, ningún tipo de presión concreta. Non necesita a presión de xénero, non necesita a presión racial. Agora ben, unha vez que as atopa, movilizas ao seu favor e resultan funcionais. É concebible unha sociedade capitalista, un desenvolvemento histórico do capitalismo sin razas? Penso que sí. Non o houbo. O que non teño nada claro é posible un capitalismo sin algún tipo de diferenciación social, sin algún tipo de poder segmentar as persoas que teñen que vender a súa forma de traballo para que se teñan que enfrentar entre elas, para poder empregar diferenciais salariais, para segmentalas, para marxinalas, etc. Pero por que tiña que ser tanto podía ser a cor de pel, como podía ser a altura, como podía ser a cor dos ollos, como podía ser a habilidade para xogar o baloncesto. Que algún tipo de marcador social sempre ten que haber, que sexa a raza ou que sexa o xénero, para min é absolutamente contingente. O sea, foi un accidente histórico, pero unha vez que pasa, unha vez que se entrelazan, xa non os podes entrelazar. E isto é relevante políticamente porque, claro, a política opera a un nivel de abstracción, de concreción maior. O sea, e a miña postura é, hai que estar en conta que aquel tipo de relación de presión, polo mero feito, é unha relación de presión. Pero creo que a distinción analítica é fundamental para intervir políticamente, aínda que no día a día non tens que facer un tratado para saber como se apoiar unha loita ou non, simplemente se experiencialmente ves que alguén está sendo oprimido, pois estás co oprimido e vas contra o opresor. Pero penso que o traballo analítico é importante porque o capital sí que é unha organización conceptual da vida social e que ou somos capaces de entender como o capital organiza, senón nunca somos capaces de intervir políticamente nel. Bo día. Non, só por comentar, hai outra posibilidade que exploran as compañeiras feministas latinoamericanas, que é que o patriarcado é o sistema preexistente e que é aí onde engarza tamén o capitalismo, porque non digo que defenda esa teoría, non? Pero é outra posibilidade.
porque creo que un sistema capitalista, unha sociedade así, precisa un desprezo absoluto pola vida das demais e unha ruptura co conceito de comunidade e co concepto de vida, e iso ten que acontecer antes de todas esas relacións das que falas, non? Para que todo eso funcione desa maneira. É outra opción, digo, para que tamén hai lecturas marxistas dende os feminismos que é moi importante achegar e lecturas que hai que incorporar, non? E outras visións nas que se explica un pouco máis de onde pode vir esas formas de relación, ese estado necesario das cousas que dispón o capitalismo para que todo iso funcione, non? E require, eu creo que como cuestión central, é o desinterese pola vida das demais, non é só a desposesión, é que é un sistema que se basea fundamentalmente na nula importancia de unhas polas outras. Entón, bueno, pois para facer unha chega tamén un pouco diferente. Unha preguntiña, Pedro, un pouco na liña do que estamos a falar agora, que comentabas. Vou facer unha cita das túas palabras un pouco perversa, mas penso que non de todo equivocada. Comentabas que este sistema de opresións internas, que poderían ser xénero, raza, mas poderían ser outras, serven precisamente para evitar unha articulación interna en contra con referencia no capital e no valor. Mas ao mesmo tempo comentabas que estes son conceptos tan abstractos, incluído o de proletariado, que non poden ser codificados como identidade, non? A identidade proletaria, entendo, non pode ser un elemento mobilizador político. Entón, eu quería preguntarche como se conxuga isto, non? Como pode ser que estas identidades eviten a constitución dun conxunto proletario, digamos, mas ao mesmo tempo que ese conxunto non pode existir de ninguna maneira. Claro, e ligado tamén co que plantexabas ti, non é unha mera cuestión de identidades, son procesos sociais materiais que se institucionalizan, que son prácticas que teñen, o sea, que ocurren no espacio-tempo. Non son meros métodos de agregación discursiva ou simbólica de eu pertenzo a isto como se somos do Celta ou somos de calquera outra cousa, sino que son procesos materiais que teñen institucións e que sirven para segmentar. O caso que piña máis cos traballadores ingleses e cos irlandeses. Claro, por unha banda, a corto plazo, ao nivel de concreción alto, os traballadores ingleses beneficiábanse da supraexplotación que sufrían os traballadores irlandeses. Pero, ao mesmo tempo, eso era o que reforzaba a reproducción do modo de produción capitalista que subxugaba aos traballadores ingleses en tanto que traballadores diante dos seus capitalistas. Entón, claro, é que o proletariado por definición está articulado por relacións xerárquicas, de violencia, pero tamén de comunidade, de horizontalidade, é basicamente a vida social mesma. É simplemente, o capital non é máis que unha lógica concreta, é unha cousa pequeniña, non é unha cousa concreta de como se organizan as sociedades capitalistas que singulariza respecto das outras e que introduce en escena un tipo de dominación históricamente específico, singular, e unhas dinámicas propias. Pero eso non quere decir que, claro, pero non é o fin de toda a historia, non? Hai millóns de relacións xerárquicas e opresivas que son parte de consustancia das sociedades capitalistas e que non necesariamente se derivan da forma valor. O sea, que non é como, vale, se logramos abolir a forma capitalista de reproducción social, todo isto vai desaparecer. Non, unha sociedade capitalista tamén, o sea, a política non vai acabar nunca. Estará permeada tamén por opresións, estará tamén permeada por a institucionalización de xerarquías, de relacións de violencia e veñen antes das sociedades capitalistas, son consustanciais as relacións capitalistas e calquer tipo de sociedade poscapitalista terá que operará con elas tamén. Entón, unha cousa, analíticamente, penso que é interesante defender entre un proceso abstracto como un proceso de desposuimento, de que ti non podes reproducirte sin vender a tua forza de traballo ou participar en alguna unidade de fogar na que alguén o faga, e despois, no nivel concreto das prácticas, de como te asocias, como te
como te relacionas co teu mundo e insisto, non só a nivel simbólico, senón tamén a nivel práctico e institucional. De si non che deixa, si por ter determinado color de pel, pues non te podes sentar en según que cuartos de baño ou non te podes sentar de según que forma nun autobús, pues é solamente un proceso material que está institucionalizado e que sirve para establecer xerarquías nos cales, obviamente, e digo abertamente, como persoa que en todos os principais eixos de dominación, pues, como, o sea, son unha persoa branca, altamente cualificada, vivo con tranquilidade a miña heteronormatividade, que en todos os eixos de dominación estou por enriba, o sea, son consciente de que me beneficie desos, pero máis alá de eso, pois, na práctica política concreta, pois, eso é algo que hai que negociar. Boas. Eu, Pedro, quería preguntarche por como tematizarías dende estas novas teorías da reproducción social e dende as novas lecturas de Marx, como tematizarías as propostas políticas de renda básica universal, traballo garantido ou incluso o imposto ás herdanzas, non? Como tematizarías isto? ¿No? ¿Se te parecen prácticas emancipatorias? ¿Se crees que son parches, por así decirlo? E logo a outra pregunta que me gustaría facer é sobre a idea que diches durante a charla de o que está por vir, o que pode vir o poscapitalismo, ¿no? O proxecto poscapitalista, non ten que ser necesariamente mellor. Gustaríame tamén que afondases un pouco nesa idea. Vale. Gracias. Sobre renda básica universal, traballo garantizado, a priori así, renda básica universal radicalmente en contra, mal, porque basicamente reproduce as condicións básicas dunha sociedade capitalista, que non cuestiona a mediación do mercado como é o órgano que o coordina ou establece a reproducción social. A corto prazo, pues, supoño que se me entrevistaran ahora mismo en el país, sí, pues diría que estaría a favor, si fose mínimamente factible conseguila, en tanto que racionalización do estado de benestar, penso que eso está ben, bueno, e xera, que dentro das coordenadas dunha sociedade capitalista, pues mellor un estado de benestar que non haya estado de benestar. Entón, pero pensar que eso implica un horizonte de transformación radical ou de calado, penso que non, porque non cuestiona o carácter anárquico, privado, descoordinado da reproducción social. Simplemente sería garantizar, darlle poder de compra, poder de adquisición a quen menos ten. Entón, sería unha racionalización do estado de benestar, lo cal está ben, pero esas son as súas coordenadas. E traballo garantizado, para mí, xa é outra cousa, porque eso xa partiría dun control consciente da reproducción social. Eso é algo bo ou malo? Depende de como democrático sexa. Quer dizer, se teño de traballo garantizado, pois un esclavo ten un traballo garantizado. O sea, se un esclavo, tes o estado garantizado e tes o sustento garantizado, porque é no interese do teu dono. Claro, eso pues, non estaría moi a favor. Pero sí que, obviamente, se houbera un control consciente, colectivo, democrático da reproducción social, pues, ten que haber mecanismos que garanticen que todo o mundo ten acceso a aos bens que necesite para vivirse, e tamén ten que haber un compromiso, ten que haber algún tipo de mecanismo que asegure que todo o mundo faga o que poda, e en función das súas capacidades, das súas coyunturas, pero sí que hai que ser capaz de enforzar eso. E eso liga, pues, relacionado con unha sociedade poscapitalista non necesariamente é mellor, porque unha sociedade poscapitalista é unha sociedade na cal o proceso de reproducción social non ten lugar de forma anárquica, descoordinada, privatizada, sino que ten lugar consciente e colectiva. Pero, claro, mediado por relacións directas. Pero esas relacións directas poden ser xerárquicas e violentas ou poden ser horizontais e democráticas. Si son democráticas e son horizontais, para min ben, e se pretenden promover a maior felicidade de cada quen, maravilloso. Si é volver a unha orde neofeudal, eu personalmente prefiro o tipo de dominación capitalista, creo que é mellor. Igual que, vamos, sei que isto non se di moito, pero bueno, creo que o capitalismo non é o peor que poda haber. Creo que podemos aspirar legítimamente a cosas moito mellores. E creo que as posibilidades técnicas están diante de nós, que é unha cuestión de relacións sociais. Pero que tamén hai que ser consciente de que as posibilidades de regresión son prácticamente infinitas, claro.
Bueno, eu só quería comentar, xa que facemos máis comentarios que preguntas, quería facer un comentario a respecto do que se estaba falando antes tamén, e introducir o factor da temporalidade, porque moitas veces nos análises non se introduce o creo que é importante. Que vivamos nunha sociedade capitalista non significa que o resto de opresións sexan anteriores ou conxunturalmente máis ou menos importantes, entendo eu, do mesmo xeito que nunha sociedade escravista hai que entender que a servidume e o traballo forzado é anterior a todas as sociedades escravistas. A Atenas clásica é unha sociedade escravista, pero, por exemplo, Esparta non é unha sociedade escravista, porque non hai unha división clara entre libres e escravos. Entón, que quero dicir con isto, e non sei o que opina Pedro sobre esta cuestión, é que no modo capitalista actual que nos atopamos, as anteriores opresións, evidentemente, moitas delas preexisten, porque o propio capitalismo se adapta a elas e interésalle estar nelas para poder sobrevivir, pero tamén as propostas emancipatorias, por exemplo, o tema nacional, está claro que o socialismo fora do ámbito nacional non se desenvolveu en ningún sitio. Non falo só da liberación nacional, falo de que cando fixeron a Revolución Rusa, ao principio estaban todos a favor do dereito de autodeterminación e da Revolución Mundial, e despois viron que eso que non era demasiado práctico. É que non sei que responde a Xavi. A vontade. Sobre a historicidade das opresións, simplemente cando decía eso relacionado, pues, a cuestión obviamente a cuestión nacional non, porque sería anacrónico decirlo, pero a cuestión de raza e de xénero, sí que son relacións de opresión que preexisten á emerxencia do capitalismo na historia histórica e co capitalismo que se beneficia delas, basicamente, pero que non son consustanciales ao capital. É imaginable unha sociedade capitalista sen opresión nacional, de raza e de xénero? Penso que sí, a un nivel de abstracción alto. Eso non quere decir que podelas atopar en algún lugar do mundo? Non. Pero porque o propio desenvolvemento histórico que nos levou hasta aquí está preñado destas contingencias e destes encontros. Pero non o fai ni menos relevante, ni menos apremiante a loita contra todas estas opresións ao feito de que estén ou non relacionadas conceptualmente co capital. Sería a miña forma de verlo. Pero claro, o que si ves é que non por trascender o capital vas a acabar con esas opresións, nin por acabar con esas opresións vas a trascender co capital, ni... Clarifica un pouco cales son os términos da loita, pero en última instancia, insisto, hai que ir con a relación de opresión porque é unha relación opresiva. Nada máis. Bueno, parabéns aos dous polas vosas palabras. A mí me parece que, bueno, o debate este que se plantea entre teoría e praxe no fondo, non? Ou abstracción e concreción, eu parto unha lanza, digamos, pola visión que nos ofreceu Pedro, máis analítica, de intentar discernir de forma moi clara cal é o mecanismo de funcionamento do capital. Eu creo que é útil saber exactamente que é o capital e como funciona. O que pasa é que, claro, isto, como é unha visión analítica, antes falabas de anatomía, unha cousa é describir ben un fenómeno, entendelo. En termos de anatomía, unha cousa é saber como funciona un corazón e outra cousa é, se o corazón falla, saber curalo. Tú podes entender un fenómeno, pero podes non ter despois capacidade de operar con ese fenómeno. E claro, eu creo que a parte de operar co fenómeno é a parte da política. E claro, aí o marxismo, que é o marxismo? Marxismos hai moitos. Marxismo, eu creo que isto de que o marxismo é un debate escolástico, non? Pero eu creo que unha das cousas que, ao meu entender, vamos, que realmente caracterizaría o marxismo, penso que é a clave, e que é indiañada, é a cuestión teoría-praxe. Teoría-praxe é cuestión comprender o fenómeno dunha forma científica, pero tamén saber como fai o método científico. O método científico para discernir simplifica. E entón dices, agora coñezo esta parte da realidade,
Pero sabes que eso non é toda a realidade tampouco. É dicir, hai cousas que exceden. Tú podes observar un fenómeno científico moi concreto en condicións de laboratorio e dicir, isto sucede, isto é así, isto é verdade. Pero todo o resto tamén influe de alguma maneira, non? Como os propios científicos teñen teorizado, moitas veces o propio feito da observación condiciona os resultados do experimento científico, non? O que quero dicir é que solo con analizar non chega. É dicir, e Marx, tomando a Feuerbach, decía, non? Ademais, hai que transformar. E se non atendemos a eso, estamos coxos, da mesma maneira que viceversa. Se estamos en unha especie de acción entolecida sin saber contra que vamos, podemos tamén estar moi equivocados, non? Pero ese é o reto endiañado, non? A cuestión da política, claro, non sabemos, é dicir, podemos, tú aí dixeches cal é a mecánica, digamos, da reproducción social, do valor, do capital e tal. O que non sabemos é como influiu o que xa había antes. Cando nace o capital había xa un estado de cousas, no que eso xorde. Aí xa hai formas de pensamento, hai xerarquías que o capital herda. É dicir, o capital non nace da nada, nace xa nun mundo dado e lida con eso, non? E despois, o propio desenvolvemento do capital. É dicir, unha cousa, eu estive hai pouco vendo unha conferencia desta Ellen Maskins-Good, non? Que ela teoriza que o capital xorde en Inglaterra no espazo agrario, non? Ben, aí pode xurdir esa primeira relación social capitalista, pero como chega eso a expanderse por todo o mundo? Solo con eso? Ou aí había xa un estado persistente que de alguma maneira despois se apropia, esa clase capitalista se apropia del. Hai unha expansión, hai unha, como dicían antes, hai sistemas de escravitude previos que cando se va a América xa se aplica, ou diferencias de religión que xa permite xerarquías e permite incrementar a acumulación de capital. Quero dicir, todo o que hai ao redor, todo o que había e todo o que comeza a haber coa propia dialéctica da evolución do capital, influe no capital. É dicir, non sabemos como é o capitalismo químicamente puro, é imposible. Sí, sabémoslo a nivel abstracto, pero non sabemos de forma concreta. De forma concreta o que sabemos é o que hai aquí, con todo o que houve antes, con todo o que influiu no desenvolvemento dese capital. E por último, xa, para non liarme, pola cuestión da política, non? A veces dicimos, bueno, que a sensación de impotencia coa política, de que isto é unha especie de maquinaria que non se para, pero tampouco sabemos como influiu no capitalismo que existe hoxe en día no mundo a propia organización política da xente. É dicir, o capitalismo que hoxe existe sería diferente se non houvese todo o proceso de organización da clase traballadora, das clases populares, revolucións, loitas antiimperialistas. Como sería o capital, entón? Non o sabemos. Ou pensamos que non intervimos en nada no debir do capital. É dicir, as clases populares interviron. Porque se chegamos á conclusión de que non intervimos en nada, entón o único que nos queda é sentarnos e esperar. Sentar e esperar. É dicir, isto é unha maquinaria que vai por si mesma, un piloto automático, no que nós temos a ilusión de que participamos, pero non participamos, pero todo o que temos é que esperar, ou mellor aínda, convertirnos en capitalistas. Como din estes, ou acelerar os procesos. Se isto é unha maquinaria, aceleremos hasta que a propia contradición do capital sea a que faga a política que nós non podemos facer. Eu penso que temos certa capacidade de acción, ou como mínimo non temos todas as probas de que a acción política histórica non impedixe que o capital se desenvolvese da forma óptima na que se desenvolvería sin resistencia. En definitiva, como conclusión, eu reivindico, se non o concepto de revolución, porque xa somos moi escépticos, si o concepto de resistencia. Resistir xa é algo. Nada máis. Vale, respondo.
eu tamén reivindico conceptos de resistencia e penso que non hai ningún tipo de contraposición entre teoría e praxe. Claro, aquí ahora mismo tócame dar unha palestra, estou aquí falando, entón estou en modo teoría, pero en outros momentos da miña vida estou en modo praxe. E penso que é unha relación dialéctica entre eles, non contivo ou unha sin a outro. Dices unha cosa que dices, a solución sería convertirnos en capitalistas, e é como, vale, é que en última instancia xa o somos, xa estamos obrigados, porque eu teño que vender a miña forza de traballo, necesariamente, estou vendendo a miña forza de traballo, estou inmediatamente nunha relación de competencia contra xente igual, teño que conseguir que o empleador me contrate a min. E como en toda a sociedade capitalista é consustancial o exército industrial de reserva, o sea, sempre vai haber que sexa desempregado, pois en última instancia, gustenos ou non, estamos, e por eso é tan difícil organizar a solidaridade nunha sociedade capitalista, porque en última instancia estamos todos competindo contra nós mesmos. E entón, xa estamos convertidos en capitalistas, a cuestión é como salimos de aquí. Antes falei do subtítulo de Marx do Capital e dixen que falaba dunha crítica da economía política e non dunha economía política crítica, pero tamén podemos falar do título. Marx fala do capital e non do capitalismo. Ese modelo de capitalismo puro, esa abstracción, xa é o que fai Marx. O libro O Capital creo que é un desenvolvemento lóxico de categorías no cal se me entremezclan exemplos históricos, pero polo menos era a opción de Marx, que entendo que pode ser discutible, pero era a opción súa, que sí que hai que empregar ao método de abstracción para ver que é esencial, que é inherente conceptual ao capital. El fixo, a miña postura, penso que é bo que o fagamos tamén, pero precisamente porque cando operemos políticamente para que podemos traballar con esas... co coñecemento das mediacións ante as cales nos estamos enfrontando. Pero non é... Pero, en última instancia, a política... Da crítica da economía política non se deriva, penso, ningún tipo de recetario de intervención. Pareceme tan compatible unha opción e tan coherente unha opción puramente socialdemócrata como unha posición autonomista, como unha posición nihilista. Creo que non se deriva nada esencialmente de eso, que a política opera outras. O sea, facemos cargo destes coñecementos ou non. A partir de aquí hai que organizarnos e aí xa nos metemos no mundo da concreción con todas as súas miserias e todas as súas virtudes, de coaligarnos, de institucionalizarnos, de determinar loitas concretas, de enfocar accións concretas. Eso pasa ao nivel de concreción que non é o que opera o proxecto teórico que traza Marx. Pero Marx tamén militaba na Primeira Internacional, tamén comía as súas reunións, tamén estaba... Claro, é dicir, non había ningún tipo de inconclusión entre teoría e praxe. Simplemente, cada espacio ten o que ten, pero están consustancialmente ligadas, penso. Ben, pois voume reservar a última pregunta entón para min. Un pouco na liña do que se foi aquí expondo. Eu vouche preguntar, Pedro, polo afora. Creo que ten relevancia o afora, porque eu concordo con esa definición do capitalismo como unha relación social automática. O problema desa interpretación, que eu tamén, como digo, suscribo, é que non nos deixa espazo para o afora. Teño a impresión de que boa parte do suceso que tivo o movimento obreiro no século XX, o auxe dos partidos comunistas nesa época, ten máis a ver que a existencia dunha fora desde o que articular unha resistencia, un combate ao capitalismo, máis do que a centralidade do conceito de loita de clases, que entendo que é un conceito que estaría, digamos, tamén en disputa dentro da lógica do capital na súa capacidade de totalización das relacións sociais. Entón, sintetizando, o que opinas tú do afora, das posibilidades de articular un afora, ou se o afora é central o teu xuízo ou non para pensar a resistencia? Claro, cando falaxes do afora, o primeiro que pensei foi na folga de Vigo do 72. Hai un documental que se fixo hai 3 ou 4 anos, non sei, recordo, igual un de vos o bichedes, e conta unha historia fantástica, como por que esos traballadores puderon enfrentar a Citroën tanto como puderon? Porque aí había unha fora no sentido de que vivían en fogares que estaban semiproletarizados, que non dependían única e exclusivamente da venda do seu traballo, do seu salario para reproducirse, sino que tiñan ou mesmo Vigo ou de onde viñeran emigrados, tiñan familias, tiñan estruturas que lles podían dar comida ou que quixeran, de forma que puderan manter eso. Claro, agora mesmo creo que cada vez eso está menos presente. Creo que o proceso de proletarización é máis crecente, o sea, que todos temos a nosa reproducción individual necesariamente máis e máis mediada polo mercado e pola forma de valor e polas mercadorías.
por unha banda, o cuestionamento colectivo e a asociación colectiva é, en última instancia, unha necesidade propia do capital para enfrentarse a sí mismo. Quer dizer, a loita de clases, a toma consciente por parte da xente desposeída, a asunción consciente sobre a reproducción social, ao final emana naturalmente da propia desasociación e desligamento que introduce o capital. Hai que, cada época, cada conxuntura ten que plantexar as loitas políticas como pode. Penso que a nosa, esas aforas xa non están, aquí nos movemos, penso que xa non están, na nosa Galiza xa non están dispoñibles. Para ben e para mal. Temos tempo para unha última pregunta. Eu tiña a raíz desto unha dúbida que me gustaría preguntarche, que é un pouco sobre a posibilidade de construir e de reforzar estas relacións sociais que non están mediadas pola forma valor e estendelas fora dos ámbitos nos que xa naturalmente operan. É dicir, sobre a posibilidade de institucionalizar ou de colectivamente crear institucións paralelas dentro do capitalismo, entendendo que sempre vai haber que, de alguna forma, mediar ou que sempre vai estar presente porque a nosa forma de relacionarnos está moi condicionada pola forma na que temos de aprender e de convivir, pero hasta que punto é posible fuxir de eso e crear institucións que non estean tan directamente mediadas pola legalidade e polas formas de relación que xa están superasentadas. E nese sentido tamén unha segunda dúbida que como ves un pouco esta, parece que tensión entre este socialismo máis de teorizar e de teorizar no sentido de crear e intentar facer esta enxeñería de sociedades, é dicir, pues, nova proposta de forma de relacionarse socialista, xa sexa como economía participativa, máis planificada a nivel central, con axuda de computadores ou que sexa, e esta tensión que hai con visións máis estrictamente de ceñirse o que é o revolucionario agora e que ven isto como un socialismo casi utópico, como que leva á desmovilización, etc. Comezando polo final, penso que a plantexar seriamente, reflexionar seriamente sobre que contornos tería unha sociedade postcapitalista, penso que é urxente. Penso que tamén que temos medios técnicos ahora mesmo, medios tecnolóxicos que permiten imaginar unha forma de reproducción social postcapitalista distinta a que podría ser hai 100 anos. O sea, todo o tema da cibernética e da computación, pues toda a crítica austríaca a popularización colectiva a principios do século XX, pero como toda a información que está contida implícitamente no sistema de prezos, como vas a gestionar? Dices, bueno, pues ahora mismo pues, con un ordenador. Entón, eso creo que é importante. Tampouco creo, pero por outra banda, tampouco creo que teña moito sentido plantexarnos un estadio alternativo de cero. O sea, como sería esa sociedade ideal alternativa? Sino máis plantexar mecanismos institucionais que nos permitan camiñar cara a ela. En base a isto que viñemos falando aquí, pues unha cosa sería desligar o máximo posible a nosa reproducción social do intercambio mercantil. Pero asumindo que a curto ou medio prazo, pues eso é imposible. Que eu podo montar, podemos coligarnos, podemos compartir os nosos traballos non remunerados, fazer un pool común de rentas, ter unha casa na que vivamos todos xuntos, pero en última parece prácticamente imposible que alguén de nós non teña que vender o seu tempo. E se alguén de nós ten que vender o seu tempo, podemos buscar currunchos nos que estemos máis mellor, pero a lógica do capital é corrosiva, é expansiva, entón ou eres capaz de atallar de raíz e instalar un modo de reproducción social que sexa comprensivo, que sexa totalizante, ou se non vas a acabar vas a seguir suxeito a seus caprichos e as súas derivas. Pero sí que creo que é fundamental pensar en un mecanismo de transición de aquí a ahora xa, o sea, como podemos desligar unha parte, toda a reproducción social, toda parte da reproducción social, que sexamos capaces de arrebatarle ao mecanismo de mercado e xestionala colectiva, democrática e horizontalmente, unha victoria. E estas mellor condicións para seguir plantexando a seguinte. Pero claro, non se acaba aí. E máis alá deso, non creo que haya, insisto, ten que ser o propio proceso de construcción alternativa que descubra cales son os seus límites, as súas necesidades, como facelo, como xestionarse, como relacionarse entre sí, máis que un folleto que fagamos antes e como xa o temos.
veña, camiñade e xa a emancipación estará ao final. Pero sí que creo que o tema das tecnoloxías é fundamental. Deixámoslo aquí. Vale, pois... Imos ir fechando xa, teremos agora unha mesiña con cafés, zumos e algún petisco, podemos seguir o debate xa fora todos acompañados. Obrigado por...